Un segundinho, un segundinho, señor Vázquez Mato, por favor, señor Vázquez Mato, que necesitamos, como ven vostede diso, o seu voto. Faga por a cidade de Ourense. Mira que demócrata, mira que demócrata, mira que demócrata. Por favor, lle pido un pouco de respeto, xa está ben, señor. Creo que o que se está... Respeto é que me insultou, pero que dices, hombre? Un segundo, non está vostede no seu turno da palabra, por favor, non está vostede no seu turno da palabra. Quere tomar a palabra, señor Vázquez Mato, sí? Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Sí, quero tomar a palabra para disculparme polo meu comportamento antes de levantarme, pero quero deixar moi claro, meridianamente claro, que se sigo sentado nesta cadeira é polas usuarias do pabellón deportivo municipal, do pabellón dos Remedios. Pero non quero deixar pasar a oportunidade para insistir. Tendo un compañeiro da miña bancada agora mesmo no médico, paréceme, señor Jácome, eres un profesional do odio. E practicas a violencia verbal, pleno sí, pleno tamén, con absolutamente todos os concelleiros que estamos aquí representados, cando non lle toca algún funcionario municipal. Practicas unha violencia verbal que chega ao límite de que hai persoas aquí dentro, que as coñecemos todas, que sinten pánico atroz por sentarse e mirarte os ollos. Pánico atroz. En 2015 sacaches unha moi boa representación electoral, eres o líder da oposición. Estupendo. E en 2019, como si eres o alcalde, mira o que te digo, como si eres o alcalde, poderás vencer, pero nunca vas a convencer, nunca na vida vas a convencer, porque a túa forma de facer política fire os sentimentos de todos os que estamos aquí, a saúde mental de todos os que estamos aquí, a saúde familiar, a conciliación, as propias veciñas que o que te din pola rúa é que como é posible que unha persoa como a ti este sentado aí, cando un compañeiro teu de bancada está agora mesmo no médico, dedícaste a avasallalo. Eres un provocador. Tes un discurso máis propio de outros réximes totalitarios que o dunha democracia. E en 2019, que vas a ser alcalde? Estupendo, chico, estupendo. Estupendo. A día de hoxe, Trump está gobernando en Estados Unidos. Podrás gañar, podrás vencer, pero nunca vas a convencer. Nunca.